Benvidas e benvidos ao resumo da novena xornada da Copa Galicia de Ciclocross. Estamos en Sanxenxo, na capital turística das Rías Baixas, onde o sábado 20 de novembro se celebrou a segunda edición do Ciclocross Conda Romaíña. O circuito do Parque Empresarial de Nantes, o evento organizado polo Club Ciclista Corbelo, abriu o seu programa coa proba cadete masculina. Sobre os troncos, uns pasaban montados na bici e outros con ela na man. En varias categorías non participaron os primeiros da Xeral, que se atopaban camiño de Madrid para competir o día seguinte na Copa de España de Alcobendas, e iso permitiu presenciar carreiras máis abertas do habitual. Uxío Atrio e Aritz Serrano formaban este dúo que voaba para xogarse entre eles o triunfo cadete. Tanto do Avanza o Porriño como da Academia Postal a Banca de Maceda buscaban estrear a súa conta de vitorias. Raúl Puelles do Caimanes e Diego Sendón do Cambre pugnaban polo terceiro posto. Na cabeza da carreira lograba marcharse Uxío Atrio e o representante do Maceda acabou vencendo por 20 segundos de vantaxe. Especialista sobre todo no BTT erguía o brazo como gañador, segundo Serrano e terceiro Puelles. Sen barro, nun mes de novembro soleado nas Rías Baixas, as rapazas cadetes lanzábanse no circuito de Sanxenxo. Lara Fuentes do Cambre Caeiro respondía ao ataque inicial de Uxía Bautista do Avanza Porriño. A roda das dúas primeiras conseguía alcanzala Arancha Gómez do Rosal. Lara Fuentes, gañadora este ano da Copa Galicia de Estrada, acabou por impoñer a súa condición de fondista. A do Cambre soltou as súas acompañantes e meteu a directa cara ao seu primeiro triunfo no calendario de ciclocross. Por detrás, Lía Rea do Ribadumia conectaba con Uxía Bautista. A ausencia das primeiras clasificadas da Xeral non a desaproveitou Lara Fuentes. A súa principal ameaza no treito final foi Lía Rea, pero o triunfo da cadete do Cambre non correu perigo en ningún momento. Así celebraba o seu éxito na novena xornada da Copa Galicia. Quenda para os elites sub-23, a cita máis agardada no trazado do Parque Empresarial de Nantes. Saiu a por todas Samuel González, pero do máis que bicis, non ia medir ben no primeiro paso polos troncos. Problemas pro vigués, a que neste xiro temos circulando terceiro. Os dous primeiros eran o líder elite Rubén de Año e Saúl López. Entre o do Ourense Termal e o do Maceda ian saltar chispas. Fíxense como se emparellan, ningún dos dous frea antes da curva e isto non podía rematar de outro xeito. O que se caeu foi de Año e López non quiso sacar vantaxe desta situación e agardou polo seu rival. Pique deportivo en todo momento que non deixou ningún tipo de consecuencias e a batalla continuou co do Maceda apertando nesta subida. Piques de cazar o do Ourense Termal estaban Samuel González e Luis Fernández Oliveira do Avanza. Os 4 primeiros eran elites e pola vitoria sub-23 pugnaban Ángel Maneiro e David Fernández. Volvemos á fronte da carreira con Saúl López cumprindo os pronósticos. Non estaba o líder absoluto Miguel Rodríguez, o que colocaba a Monfortino do Maceda como principal favorito. Unha decena de segundos era a súa vantaxe sobre de Año, que a súa vez conseguira soltar definitivamente a Oliveira. Vibrante carreira e triunfo de Saúl López, un tempo de 58 minutos e 48 segundos. A emoción mantivo o final entre o sub-23 con Maneiro do Vigo Rías Baixas batendo a David Fernández do Avanza. Os dous primeiros elites explícanos como viviron o seu pique. Queríamos disputar a posición e claro, nadie deu o brazo a torcer e entramos pasados e, o perjudicado fun eu que caín o chan. Cabezonería, un cabezón outro e ao final, pois, a veces pois poden pasar estas cousas, pero bueno, como di David, ou Rubén, perdón, son cousas de carreira e ao final vimos aquí a divertirnos, a pasarlo ben, todo o que pasa dentro das cintas, pois queda dentro das cintas. Deportividade absoluta na Copa Galicia de Ciclocross e dentro das cintas comparecían os juniors. Lanzaba dous corredores o Avanza, a André e Hugo Martínez, para reventar a carreira. O movimento dos porriñeses dáballe continuidade Iván Fernández do Vigo Rías Baixas. Gañara quen gañara e haber vencedor inédito, porque nas anteriores 8 xornadas impuxerase Ricardo Buba, ausente neste ciclocross Conda Romaíña. Semo líder da Copa, asumiu o mando con determinación Iván Fernández. Martín Sestelo e André Martínez resistían como podían. O ciclista do conxunto Fluor insistiu e de tanto tensar a corda acabou quedándose só. O dúo do Avanza non puido seguilo e o xuvenil máis forte en Sanxenxo rodaba aquí xunto a un sub-23. Triunfo de Iván Fernández, primeiro da temporada para o do Vigo Rías Baixas.
Segundo concluiu Martín Sestelo, terceiro Xano Gil do Ponteareas. Costa abaixo collían velocidade as elites sub-23 e as juniors. E temos un adiantamento que resultaría decisivo. Sofía Álvarez superaba Sarela Conde e aínda quedaba moita carreira por diante, as perseguidoras da ciclista do Cambre xa non lle puideron botar a luva. Atasco no pelotón, mentre con total liberdade e asumando segundos ao seu favor esta corredora junior. A súa compañera de equipo Marta García exercía tarefas de control por detrás. Segundos postos xuvenís sumaba Sofía Álvarez como mellores resultados esta campaña. Outra junior, Sarela Conde do Maceda, tomaba vantaxe entre as perseguidoras, pero do outro lado da cinta viñan recortando diferenzas as elites Aida García e Isabel Castro. A técnica con algún atranco para a cabeza da carreira. En este mesmo punto, Aida García do Team Farto BTC e Isabel Castro do Condado Bike seguían indo a máis despois de adiantar a Sarela Conde. A progresión das dúas elites, Sofía Álvarez tiña o triunfo absoluto no peto. A carreira afrontouno con máis de 15 segundos sobre Castro, que sería a segunda e gañadora elite. Entre finais para Sofía Álvarez, vencedora cun tempo de 48.04. Podio elite coa líder María Jesús Barros, terceira. Primeira sub-23, Andrea García do Maceda. En as juniors, a raíña en Sanxenxo, Sofía Álvarez. Pasamos ás competicións de Masters. En acción os Master 30 masculinos, unha carreira que estivo chea de alternativas. Nin os momentos iniciais, nin as primeiras subidas conseguiron dinamitar a proba. Unha vez que se calmaron un pouco as augas, o grupo principal quedou conformado por 6 unidades. O líder Jonathan Sousa marchaba quinto. O ciclista do In Situ non estivo nesta ocasión entre os que pelexaron polo triunfo. Ese duelo protagonizaron o Roberto Rodríguez, Alejandro Mesías e Ángel Vilanova. O bicicletas Chinquena e do Ciclos Quintena conseguiron desfacerse do corredor do compostelano e entre eles non houbo tregua. Parecía que Mesías lle daba estocada a Rodríguez, pero do Chinquena soubo sufrir estando contra as cordas e refíxose para acadar o seu primeiro triunfo deste curso. A ledicia na meta e no podio de Roberto Rodríguez. Nos Master 50-60, outra proba que resultou do máis entretida. Recuperado da caída da semana anterior na Guarda, o líder Antonio Sousa abriu gas. Cambio de ritmo duro do portugués, un desafío que aceptou o galego Juan José Saborido do Speedcross. O primeiro clasificado a Seral non quería saber nada do único corredor que parecía ter pernas para neutralizalo. Saborido non se cebou, soubo xestionar a persecución. Pouco a pouco foi limando segundos ata pisar os talóns do portugués, que en ningún momento levantou o pé. Sousa quería seguir só, pero Saborido xa fixera o máis difícil. Colleu a roda do líder, aproveitou para fiar o coitelo e preparar un ataque preto da meta, o que culminou a súa remonta. Vitoria, a primeira do ano do Master 50 do Speedcross, o elegante xesto do luso. Outro vencedor desta manga foi Antonio González Tucho, que exerceu de líder Master 60. O Salvaterra obtivo en Sanxenxo o seu sétimo triunfo consecutivo. Imparable Tucho. E home da xornada nos Master 50, Juan José Saborido. No evento organizado polo Club Ciclista Corbelo pedían paso ás mulleres Master. Rocío Blanco, coa camisola de líder Master 40, rápido atopaba o seu golpe de pedal e o Cocabriu quería anulalo Eva Ortega. O ciclista da Forna e a Master 30 do vicioso Rías Baixas xa tiveron varios man a man esta temporada. Corría na casa a líder Master 50 Sonia Costolla, representando Corbelo. Cambio de escenario no pulso pola vitoria absoluta, Eva Ortega poníase a fronte e soltou a Rocío Blanco. Medio minuto de diferenza permitiu a Ortega non sufrir apuros na aproximación a meta e a nova líder Master 30 anotouse o triunfo absoluto. Con boa cara chegaba Rocío Blanco e tamén cun sorriso concluía a vencedora Master 50 Sonia Costolla. Rocío Blanco escoltada por Natalia Raña e Andrea Pousada nas Master 40 e Eva Ortega a gran triunfadora Master. Para despedir a segunda edición do ciclocross Conda Romaíña saían a por todas os Master 40. Xaco Pagra tiraba da habilidade nos troncos e no seu explosivo arranque o ciclista do Ponteareas trazaba con solvencia e velocidade nesta zona revirada que tamén atacaban Manuel Armada, Uxío Canosa e Álvaro Corzón, que facía o afiador. Dende atrás e rompeu Moisés Levoso e tomaba o mando por diante de Agra.
O do Grupo Deportivo 10 parecía que sí a marchar en solitario, pero a sorpresas nos Máster 40 sempre están a orde do día. Contraatacaba Agra e soldábase a súa roda Uxío Canosa dos Esfola Ross. Corzón do Tambre Bike ocupaba a terceira praza. Vaya baile de posicións e máis que ia ver, porque volvía a carga Levoso. O Porriñés marcábase outro adiantamento tras recuperar a primeira praza e dentro da última volta ningún obstáculo detivo. Gañou Levoso por 7 segundos de diferenza e cos Máster 40 poñemos o punto final. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima xornada da Copa Galicia de Ciclocross.